tan solo o 23% da población ocupada en Galicia ten menos de 35 anos, cando ao principio da crisis eran o 33%. Están incrementando os traballadores con xornadas parciales e disminuindo os traballadores indefinidos. Durante este período, esa foi a tendencia constante. De feito, neste momento, o 13,6% dos ocupados teñen unha xornada parcial e no ano 2009 esta porcentaxe era do 10,7%. Son, sobre todo, mulleres as que teñen este tipo de xornadas. Non só hai maior xornadas a parcial, sino que son de moi escasa duración. E iso vémolo cos número de contratos registrados. Ano tras ano vimos alcanzando un récord de contratación a pesar de que descende o número de ocupados ou, neste caso, como no último ano, que aumenta lixeirísimamente, non? Lóxicamente, explicamos este elevado número de contratos pola escasa duración dos mesmos. O 33% durante o ano 2016 non chegaron a semana de duración. Os asalariados, onde está aumentando o número dos asalariados, é no de menores ingresos. E ingresos que non chegan a metade do salario mínimo interprofesional. Estamos falando de ingresos anuais inferiores a 1.806 euros. E xa hai neste momento 184.000 traballadores con ese tipo de... Con estes ingresos tan mínimos, non? Donde máis aumenta o salario medio no de maiores ingresos? Nos con ingresos superiores a máis de 10 veces o salario mínimo interprofesional. Así es, as desigualdades están se disparando. No ano 2009, un asalariado de maiores ingresos equivalía a 66 asalariados de menores ingresos. A finales de 2015, a relación é 1:84. Ainda hai 215.400 parados estimados, un porcentaxe deles moi elevado leva máis de 2 anos nesta situación, que é o 43%, co cal queda fora das prestacións para desemprego. Dende a CIGA vimos denunciando que todas as reformas laborais o único que serviron foi para precarizar máis o mundo laboral, deteriorar as relacións laborais, o único que significaron foi que as condicións na que ahora entran os asalariados son peores que fai anos, consolidan esa precarización e, sobre todo, o que temos que denunciar é que era mentira que as reformas laborais fosen acabar con esa lacra que se chama paro. As reformas laborais, o único que fixeron foi consolidar un mundo do traballo precarizado, donde o conxunto dos traballadores perdimos dereitos.